Torta húmida de iogur, cacao e marmelada cun batido de amorodos e arandos, feito por Sarela, Mara e Daniela. Para realizar a nosa sobremesa vamos a necesitar empregar distintos alimentos, como por exemplo, 4 ovos, un sobre de lévedo, dous iogures naturais sen azúcares engadidos, azúcar moscovo, unha cullerada de aroma de vainilla, amidón, cacao 100% puro e nós, opcionalmente, para engadir á nosa sobremesa, vamos a empregar algúns amorodos, uns arándanos e algunhas noces. Para realizar esta sobremesa imos a necesitar os seguintes utensilios. Primeiro, un molde. Despois, uns medidores unha báscula, un bol, unha batidora e papel de forno. Preparación da torta húmida de iogur, cacao e marmelada. Comezamos separando as claras das xemas. Ás claras que separamos con anterioridade engadímoslle o azucre moscovado e batemos ata que a mestura se monte. Ás xemas que separamos das claras engadímoslle unha cullerada de aroma de vainilla e, de seguido, xuntamos as dúas mesturas anteriores. Unha vez todo ben mesturado, engadimos a fariña e o cacao 100% puro e remexemos ata a súa homoxeneidade. De seguido engadímoslle o iogur natural. Remexemos e, por último, engadimos o lévedo. Nós ao molde que imos a empregar poñémoslle manteiga para que non se pegue e de seguido botamos a mestura no molde. E levamos a nosa torta ao forno a 180 grados durante media hora. Preparación da marmelada de amorodos. Comezamos troceando os amorodos en anaquiños para despois, nunha pota que estea ao quente, botalos xunto co azucre moscovado. Unha vez o azucre derretido, engadímoslle un pouco de auga. Deixamos que a mestura ferva e xa teríamos a nosa marmelada. Preparación batido de amorodos e arandos. Para comezar troceamos os amorodos en anaquiños e de seguido engadímoslo ao noso bol xunto cos arandos. Despois engadímoslle leite ao noso gusto e, xunto cunha batidora, batemos todo. Unha vez pasados os 30 minutos, poderíamos sacar o noso biscoito do forno. Cortamos a torta nun anaquiño e poñémola nun plato xunto ca marmelada que fixemos antes e decorámola tamén con uns poucos amorodos, arandos e noces.